Estas imaxes corresponden á entrega do Premio de Investigación Condado de Pallares do ano 2010, un premio que na súa cuarta edición recaíu en José Luís Díaz Castroverde Lodeiro. Este ano o traballo titulado As bandas de música no concello de Guntín, obra do profesor e músico Federico Vázquez de la Fuente, foi a gañadora da quinta edición do certame, que ten como premio a publicación da obra e 3.000 euros en metálico. Está promovido pola Asociación do Mosteiro de Ferreira de Pallares e conta coa colaboración económica da Secretaría Xeral de Política Lingüística, Vicepresidencia e da Fundación Nova Caixa Galicia, entidades ás que hai que ensumar o Concello de Guntín e Taboada, que se encargan de organizar alternativamente o certame. Este ano corresponde a Taboada, onde se entregará o premio o vindeiro venres. O ano pasado celebrouse en Guntín, este ano, como somos os dous concellos, correspóndenos a nós, non? E a entrega do premio, pois, este venres ás 8 da tarde no Salón de Actos do antigo cuartel ali detrás da Casa de Cultura. Bueno, estamos xa organizando todo o tema para entregar o premio e despois hacia o primavera, aproximadamente marzo, pois tamén tenemos outro acto de presentación do libro da edición anterior. Sempre se fai con ano de retraso, pero este ano por problemas na impresión do libro, pois non podemos tilo xa preparado para facer a entrega do libro este ano, que será un acto que dará comezo ás 8 da tarde na Casa da Cultura de Taboada e no que tamén participará o grupo de gaitas Os de Eiquí. Estarán presentes representantes de todas as entidades que participan no certame. Recordar que este premio é unha iniciativa que promove a realización de traballos de investigación sobre diversos ámbitos da cultura galega vinculados aos territorios que no século VI se constituíron baixo a denominación de Condado de Pallares, hoxe desaparecido como tal división e que estaba conformado polos concellos de Taboada, Guntín, Portomarín, Chantada e Carballedo, concellos que nun principio tamén colaboraban coa realización deste certame e que posiblemente volvan a facelo para o ano que ven. Cando se fundou participábamos todos os concellos, despois por problemas un pouco de políticos e cosas destas, porque se cambiaron de colores os gobernos, pois só quedamos organizando o Concello de Guntín e o Concello de Taboada, non? Nestes momentos pois, estamos a retomar as conversacións cos novas corporacións e penso que quizá para o ano que ven pois, participemos todos os concellos que formamos o Condado de Ferreira de Pallares, non?